falamos mil veces de eiras, as eiras que máis comuns, que son onde se collía o cereal, o trigo, o centeno, se mallaba, se separaba o gran da espiga. Esas son as eiras comuns, pero nesta é un tanto particular, é singular. Para que era esta eira? Ademais, vedes que ten unha lixeira inclinación. Aquí, na Lamosa, como falamos xa e vistes nos vídeos anteriores, había unha industria da cera. E a cera, como vistes tamén xa nos vídeos anteriores, era moi oscura, casi dun marrón moi intenso. Entonces, nós cando vemos a cera, a vemos moi clara, moi... Como se conseguía blanquear esa cera? Imaginarse na parte de arriba, aquí, que se quentaba a cera. E esta cera se botaba en fíos, en películas moi pequenas, sobre este endousado e se deixaba exposta ao sol. Que ocorría? A incidirlle o sol a esa película tan pequena de cera, non os bloques enormes que vimos no lagar ou na cerería, conseguía porse de color blanco, que é a cera común que vemos nas velas que compramos, exactamente, bueno, nas velas que compramos, porque agora cera da abella leva moi pouquiño ou casi ninguna, son derivados do petróleo, e esta era derivada da mel e das abellas. Entonces, esta eira era, por decir de alguma maneira, a eira da cera, donde se preparaba esa cera para que fora máis blanca. Alá, espero que os iba de curiosidade. Sabíabades desto? Coñecíabades deste tipo de eiras? Non sei, eu non. Agora sei algo máis. Xa, por decir de alguma maneira, son rico.